Que tal? Moi boas tardes, moi benvidos a Conexión Galicia, xa saben, o seu programa de actualidade política semanal, aínda que a nos gusta nos ir xa o inmediato o que aconteceu hoxe e hoxe pola mañá foi unha mañá bastante frenética. As últimas noticias que tiñamos xa sobre o fiscal xeral do Estado sumábase tamén a antesala do cara a cara mañá xa no Congreso de Pedro Sánchez e de Núñez Feijóo, o primeiro, por certo, do ano, e tivemos unha protagonista inesperada. Hoxe, Yolanda Díaz perdeu a batalla contra a vicepresidenta Montero. De todo isto falaremos ao longo desta hora, pero agora saudamos xa os nosos convidados, os nosos xornalistas de cabeceira do día de hoxe. David Lema, xornalista del Mundo, que tal? Que tal, como estás? Ben? Moi ben, co día que empezou hoxe, a ver como acabamos Ainda a semana estamos vivos. xa, porque todavía é martes. É verdad. María Jamardo, xornalista del Debate. Que tal? Sobrevivindo os xulgados. Bueno, o esperado para este ano. Temos moitas causas abertas, moitas pendentes e moitas que están por chegar. Bueno, así que temos un ano cargadiño tamén, non? Dicimos sempre o 2025 comezou como rematou o 24 ao final, non? Bueno, aí daba o xornalista de la cadena SER, que tal? Que tal, María? Afortunada que marchas a Galicia uns dos días, sí, non? xa había moito tempo que non ia, así que sí. Bueno, Iván Gil, xornalista del Periódico de España, que tal? Moi boa tarde, María, pois moi ben, tamén vou invitar a María, vamos a escapar un... Marchade, Aida, que sempre lle cambiamos o nome. Tío, nome é o apelido, tamén hai que dicilo. Pero é verdad, bueno, pois marchades os dous, aínda contamos con vos con estas vindeiras horas por aquí, verdad? Bueno, como dicía, unha protagonista inesperada, hoxe Yolanda Díaz, unha protagonista que non querería telo sido, porque presentaba na rolda de prensa do Consello posterior ao Consello de Ministro, presentaba pois unha das súas medidas estrela, a suba do salario mínimo interprofesional. Ben, pouquiño antes soubose que ese salario mínimo interprofesional vai tributar, que é algo que ela levaba semanas pedindo, era algo que a ministra Montero levaba semanas negando. Ese salario de 700 euros anuais poderá traducirse nuns 300, 400, se non me falla a memoria despois disto, pero o maior foi a crispación que houbo nesa sala. Escoitamos tanto a voceira do Goberno como a Yolanda Díaz. Desde nuestro espacio político, desde Sumar, superpartidarios de hacer pedagogía sobre quién debe pagar impuestos en España. Esa parte que dicen que se lleva Hacienda va directamente a consolidar y a mejorar los servicios públicos de los que todos los ciudadanos hacemos uso. Que no hubo ni deliberación en el Consejo de Ministros, ninguna, ni comunicación. Lo que posiblemente se puede recaudar va en beneficio de mejorar las políticas públicas. Hai que dicir que Pilar Alegría saiu en favor a defender o Goberno despois de varios ataques por parte de Yolanda Díaz. Dixo que non se entera desa medida polo Goberno, senón polos medios de comunicación. Dixo que non se dialogara con ela e dixo moitas cousas máis, entre outras que falaba dende a propia sala da Moncloa como persoal de Sumar, e non do Goberno. David, inédito. Non só inédito, senón que creo que é o choque máis grande o que asistimos dende as últimas eleccións, non? O que pasa é que eu creo que o choque ten algo de escenificación e algo de choque real. Vale. Escenificación no sentido de que sempre previo á rolda de prensa do Consello de Ministros hai unha especie de pacto non só do que se vai falar, senón incluso do que se vai a responder, non? Todo o mundo sabe un pouco de que vai tratar. O que ocorre que eu creo que, ou dá impresión de que neste caso Yolanda Díaz enterouse moi tarde do que iba a ocorrer, e iso fixo saltar absolutamente todas as costuras nun tema que é vital para ela, para a súa formación e sobre todo para o seu futuro político electoral, nun momento en que Podemos está volvendo a surgir con forza. Sí. Ela está caendo demoscópicamente, non? Entón, o interesante, que eu creo que o millor, vamos a saber nos próximos días, é saber hasta que punto este choque pode beneficiar a propia Yolanda Díaz. Quero dicir, eu creo que o goberno sae ferido, no sentido de que un goberno que presume de logros sociais e de repente todos vemos este choque de que non van quedar exentos de tributar quenes cobran o salario mínimo, eso é unha ferida que lle vai facer moito dano e que vai facer sangrar, non? Pero eu creo que Sumar, nesta especie de loita que mantén por intentarse diferenciar do PSOE e a vez demostrar a cidadanía que é a esquerda do PSOE, sale reforzado. Vale, ti cal é a túa lectura, Aida? Crees que sae reforzado? A ver,
Eu creo que unha cousa, dende o meu punto de vista, unha cousa é se sae reforzado orgánicamente, outra cousa é, como dicía David, o tema do executivo. Vale. Esas imaxes que víamos e que chama moitísimo a atención porque, por se acaso os espectadores non o saben, están filmadas a vez, na mesma Claro, sala. están ao ladiño, non? É como as nós ves, aquí. Pero exactamente, aí sí que se ve. Están xuntas. E a tensión é que incluso eu que, por exemplo, non estiven presente ali, cando ves as imaxes, palpas a tensión e claro, despois ves a imaxe xunta e dis, pero que están a centímetros a unha da outra. Total. Entón, eu creo que efectivamente, sí, eu creo que isto foi un erro de cálculo por parte de ambas formacións, pero sobre todo neste caso do Partido Socialista, que entendo que levaba a voz cantante, porque era María Xesús Montero. Eu creo que se vas facer ese posicionamento, que efectivamente non vai na liña do que pide Sumar, tes que de alguna forma informar a Sumar con máis tempo para dixerilo, debatilo con ela, que ela exprese que está en desacordo, porque é un goberno de coalición e a min personalmente como cidadán non me sorprende que estén en desacordo, hai moitísimas cousas que sabemos que non están de acordo, pero de sair a rolda de prensa do goberno e estar as dúas na mesma rolda de prensa confrontando oposición, incluso que o que me comentan compañeros que si estiveron ali é que Alegría intervén sen que lle pregunten. Sí, absolutamente. Exactamente. Fai un apuntamento sobre o que está dicindo Yolanda. Matiza as palabras da súa compañeira de goberno, non? Entón, eu creo que é un erro de cálculo, porque ao final a sensación que dá o cidadán, fíxate eu, non vou tanto realmente o importante, que eu creo que é a medida, non? Que era unha subida de 50 euros, que os empresarios non querían, que en ese caso concreto eu creo que sí, Sumar saíuse ca súa, porque era o que quería facer, subir, non ten de acordo a todos os agentes sociais, pero saíuse ca súa. Pero claro, a nivel político, estrategia política, eu creo que aquí resbalaron e a imaxe non é boa. Agora, isto pode quedar en flor dun día ou a partir de aquí, claro, exactamente. A imaxe, dende logo, non é boa, María, porque ademais, pouquiño antes, saíra Pedro Sánchez a dicirlle os seus, a anunciar esa suba do salario mínimo interprofesional, pero non engadiu o da tributación. Bueno, é o maior acto de trilerismo político que eu teño visto recentemente. É unha vergoña, ademais, que se empregue a rolda de prensa posterior ao Consello de Ministros para facer política partidista, porque aquí estaban nunha lea PSOE Sumar, non nunha medida positiva para os cidadáns, que xa temos visto que non é positiva en ningún caso. Primeiro, pola mala fe presunta do lado socialista do Executivo, que acordou con Yolanda Díaz, coa ministra de Traballo, esa suba do salario mínimo interprofesional, sabendo que ia tomar posteriormente unha decisión que era contraria á súa en sí mesma. É dicir, para que os nosos espectadores entendan o que está a pasar, o Goberno anuncia que vai subirlles unha cantidade o salario mínimo interprofesional e a continuación di que vai retirar esa cantidade directamente a través da tributación do IRPF, é dicir, da renta persoal de todos os traballadores. Vamos, lo comido polo servido, é dicir, vamos quedar como estábamos. E ademais, a incompetencia dunha ministra de Traballo que leva, pois, todos os anos que leva ao frente do seu cargo falando de diálogo social, e que hoxe sae nunha rolda de prensa, insisto, posterior a unha reunión do Executivo, na que di que se entera pola prensa de esa medida do seu goberno de coalición. E polo de baixiño, a señora Alegría dicindo iso non é así, iso non é así. É unha vergoña. É cómico, é calqueira cousa menos serio, riguroso e respetable. Un goberno que fai este tipo de andainas dentro das súas medidas e que, sobre todo, máis alá do rédito político, do rédito electoralista, que a min non me interesa nada, interésame o engano directo dos gobernantes, neste caso de Sumar e de PSOE, ao cidadán. Non hai subida de ese salario mínimo interprofesional. Non existe. O neto é nulo para os traballadores. E isto é xogar coas expectativas da xente e tomala por idiota. Insisto, todo o que recaude o goberno con esta suba do salario mínimo interprofesional é para el, non é para a mellora dos cidadáns. Volvendo a esas imaxes, Yolanda Díaz dixo esta mesma mañá, non o recollimos tampouco nas intervencións iniciais porque xa era moito o que falaron esta mañá na rolda de prensa, pero dicía esta mañá que estivera coa propia ministra Montero e que Montero non lle comentara nada.
Sí, bueno... Varios apuntes, non? Sí, bueno, estaban... sí, había unha comisión interministerial, eran outros asuntos, eu entendo que non tiñan que abordar esa cuestión. Pero, bueno, por matizar tamén un pouco o que comentaba María, por un pouco os datos en riba da mesa, non? Isto aplicaráselle a 1 de cada 5 perceptores do salario mínimo interprofesional. Hai múltiples exencións, fillos, etcétera, tantas como a eso, non? Que solo se lle aplicará o 20%. Co cal, bueno, unha xusta medida para analizar e contextualizar un pouco os efectos que teñen. Que nas arcas públicas sí son bastante elevados, que suporán cerca de falase 1.500, 2.000 millóns de euros, pois ben, sí. E sobre todo, agora que a Hacienda ten que cadrar outras contas, non, por deixar de percibir outros impostos, como este que se tumbou, non, das enerxéticas. Pero respecto ao que é a polémica do día, a ver, eu creo que Yolanda Díaz, máis ou menos, inda que non lle dixeran nada de palabra, algo tiña que saber, porque se foi ao Consello de Ministros, pois ela tería un índice, como teñen todos os ministros, nos que saben os temas que van no día, os que se debaten e os que se aproban. A maioría, pois, nin sequera se votan. Co cal, para que non tribute o salario mínimo interprofesional, hai que modificar a tributación, hai que deixarlo exento. Se non se fai nada, pois por omisión tributa automáticamente. Co cal, debería estar ao tanto de que non estaba ese punto no Consello de Ministros? Eu creo que sí. Se non lle dixeron nada, eu creo que o que máis ou menos fixo detonar todo foi esa filtración previa ao Consello de Ministros, na que taxantemente se di Hacienda vai facer que tribute o IRPF do salario mínimo. O normal é que cando o Goberno aprobou unha medida deste tipo que é moi vistosa, pois que se venda esa medida, ese adorne se comunique o mellor posible, que non queda tapada por un enfrentamento dentro do Goberno. Eu creo que o que estaba falado, lóxicamente, quen rompeu as reglas do xogo con esa filtración? Pois non sei, eu entendo que a Hacienda foi un pouco que fixo un pouco colmar a gota do vaso, máis que nada, porque este debate non se ten por que zanxar agora. Quero dicir, o IRPF non tributará hasta o exercicio do vindeiro ano. Co cal, estamos en febreiro. Quero decir, hai hasta decembro para facer este debate, decidir se hai algunha modificación legislativa ou non. Que a Hacienda se anticipe, xa diga tajante que vai facer que tribute, pois, bueno, eu creo que precipitado. É que Montero estaba realmente enfadada durante estas últimas semanas precisamente con este asunto, non? Entón, entendo que quiso axilizar os prazos, non? Pero eu creo que María acaba de pôr o foco en algo importante, non? Que o discurso social. Falamos de discurso social do goberno, e igual que eu penso que nesa lea interna entre Podemos Sumar, esta lea favorece a Sumar, a imaxe do goberno sí que queda moi dañada. Por qué? Porque evidentemente o que está ocorrendo nos últimos meses é que o goberno que quere por impostos aos ricos, o goberno que quere, parece un impostos progresivos, o goberno que quere por impostos eléctricas, o goberno que quere por impostos ás bancas, de repente, o que ocorre a día de hoxe é que quen cobra o salario mínimo interprofesional vai ter que tributar, que o IVA, que segue sen deflatarse, perdón, a inflación, o IRPF, quero dicir, ao final todo eso vai sumando. Entonces, o teu grupo social, o que van destinado a túa acción de goberno, como ten que recibir estas informacións? O discurso non casa coa realidade, non? Pois ben, David, ten que recibilo ben, porque cando marchou o Partido Popular do Goberno, o salario mínimo interprofesional estaba en España en 641 euros e agora está en 1.184. En 7 anos, de 641 a 1.184. Pero o problema non o ten agora o Partido Popular co seu votante. Non, pero eu sí creo que a xente que cobra o SMI veu ao longo de 7 anos como incrementouse non o doble, pero case o doble do que cobraba. Un pouco
tamén o que dicía Iván, quero dicir, os datos está ben, é dicir, efectivamente tributa e vais retirar unha parte do SMI, pero hai que falar tamén das exencións. E o 20% das persoas que reciben o SMI van a notar esta tributación. Non me parece poucas aí. Non, pero un 20%, o 80% de recibir 700 vas a dar 300. A mí non me parece unha É menos da metade do que anunciara Yolanda Díaz. Estamos falando de que é o salario mínimo interprofesional. Quero dicir, eu creo que os soldos teñen que subir, eso é evidente, porque hai un drama social moi grande. Ademais, desde o punto de vista económico, que suban os soldos é bo, aínda que o fagas de maneira legal, por dicirlo de unha maneira, ir subindo as... Ahora, eu creo que o que tamén tería que haber é que pouco a pouco haxan medidas encamiñadas a favorecer a productividade das empresas, por exemplo. O que é evidente que as contas hai nas que cadrar. Ingresos é o que sai a hora de pagar o estado de benestar. As contas hai nas que cadrar. Co cal, eu agora ves unha carreira precipitada, o propio Partido Popular, registrando iniciativas para que non se tribute, bueno, pois que se abra un debate de reforma fiscal, de verdad, non? Houbo un intento de cos impostos extraordinarios, etcétera, pero que non se abordou realmente o que nos pide Bruselas, por outra parte, que é os impostos progresivos que a propia Constitución determina. Bueno, pois miremos o IRPF e os tramos, como se teñen que tributar ou non, abramos ese debate, porque, bueno, está moi ben financiar o estado de benestar e aumentar o salario mínimo interprofesional, pero, bueno, hai que ingresar tamén. Veña, pois abrimos ese debate, pero outro día. Sí, simplemente engadir un dato, porque está moi ben opinar, pero os datos son os que están enriba da mesa. Eu só quero lembrar aos nosos espectadores que o noso tipo normal de IVA é do 21%, mentres que en Alemania é do 19% e que en Francia é do 20%. E o noso reducido é do 10%, un punto máis que Alemania e igual que Francia. E o salario medio en Alemania é de 45.000 euros ao ano, en Francia é de 43.000 e en España é de 27.000. Entón, de que estamos a falar? Insisto, estamos empobrecendo a costa de anuncios que non son máis que limosna para xustificar unha maior recaudación ás arcas públicas dun Estado que non presta millores servicios públicos, porque estamos vendo todos os días como dende o propio goberno están a protestar, a lamentarse de que a sanidade e a educación están cada vez peor. Home, pois quen xestiona esas áreas é o goberno de España. Entón, que fai? Oposición a sí mesmo ou é que se bota pedras contra o seu propio tellado? A realidade é que a inflación e, polo tanto, o custo da vida incrementouse máis que a suba dos salarios nos últimos 7 anos. E tiñamos que recordar e lembrar tamén como herdou o Partido Popular as arcas públicas, a crise, o déficit e como estábamos endebedados dende a xestión do anterior Pedro Sánchez, que era José Luis Rodríguez Zapatero. Entón, claro, comparar churras con merinas é que é absolutamente inútil. Veña, pois non imos comparar máis, porque deste tema imos seguir falando tamén nos vindeiros días, porque como apuntaba tamén Iván, falaremos nestes meses sobre el. Hoxe, houve unha pequena antesala do cara a cara de mañá na sesión de control do goberno. Saben que o primeiro cara a cara entre Pedro Sánchez e Núñez Feijóo, e hoxe cada seu líder reuniu os seus equipos no Congreso e fixérono, pois, imolo dicir así, en cuartos separados. Isto foi o que dixeron. ¿Alguien sabe qué país quieren los de la coalición negacionista, de neoliberales y la ultraderecha? Porque solo sabemos lo que no quieren. Me pregunto si lo que tenemos es un gobierno o es una unidad de borrado de presuntos delitos. Y frente a los que quieren volver al pasado, lo que tenemos que hacer es mirar al frente con objetivos claros. Es un gobierno que está obsesionado únicamente con protegerse a sí mismo. Y cuando uno utiliza todo su tiempo y todo su esfuerzo en protegerse a sí mismo, descuida proteger al conjunto de los españoles. Non é, dende logo, o mellor ambiente o que hai no Congreso. A tensión pálpase. Como vai ser o de mañá? Non o sei, pero eu creo que falábamoslo fai 2 semanas do nivel que tiña o debate no Congreso. Eu diresme chamar equidistante, pero
os términos no que un se refira a outro e outro se refira a un son destructivos. O primeiro que escoitamos é que se refire a él como o presidente, o líder da oposición, como negacionista. E recordo fai 2 semanas cando o propio goberno estaba lle pedindo á oposición sentido de Estado para aprobar a lei ómnibus. Despois chegamos ao líder da oposición, que recordamos todos que cando chegou a convertirse en presidente o Partido Popular dixo que viña a facer unha política pedagóxica, unha política sin estridencias. O primeiro que di é que o goberno é unha unidade de borrado de presuntos de delitos. Eu entendo o que quere dicir, non? Evidentemente quere atacar polo lado do fiscal xeral do Estado, pero tamén quero chegar a que política parlamentaria é a que os nosos líderes nos están ensinando o día que teñen a oportunidade de facelo. Era o comezo do curso, no Congreso. No news. No news. Estamos na de sempre. Eu estou de acordo con David en que o nivel... xa non digo dialéctico porque cando están cos seus e cando están argumentando as súas medidas son persoas as que se lles pode entender e escoitar, pero cando están confrontando a min cóstame moito. É verdade que eu creo que, bueno, Sánchez non está acertado, creo, bueno, eu, dende o meu punto de vista, por suposto que aquí estamos para dar a nosa opinión, a min pareceme que sí, que chamar negacionista a Vox é algo que responde á realidade. Chamar negacionista ao Partido Popular tendo en conta que son os líderes da oposición e que hai que ter, en fin, que xente coa que teñen que falar e que Vox xa directamente, pois vémolo, por exemplo, no Pacto de Estado coa violencia de xénero, non? Das últimas horas, que nese caso o Partido Popular si votou con eles e si están de acordo. Entón, é un partido que ten un peso suficiente co que tes que falar e xa non tanto pensando na estrategia política, senón pensando nos cidadáns. E que eu creo que o tema da desafección da política responde a este tipo de declaracións, non? E, por desgracia, creo que mañá o Gallá me equivoque, pero eu creo que mañá o que imos ver é máis confrontación na Cámara. É certo que hoxe creo que é verdade que Sánchez non estivo acertado, creo que Feijóo tampouco está acertado chamando presunto delincuente o fiscal xeral do Estado, é unha causa que, bueno, xa... Logo falaremos. Pero digo que as declaracións non son acertadas por parte do líder da oposición, quer dicir, este non é un partido ali ao fondo que... Non. Entón, bueno, creo que estamos no mesmo e que eles pensan que a nivel estratégico e político isto lles vai funcionar. Eu teño serias dúbidas de que isto vai a algún sitio e de que o cidadán este optando por escoitarlles ou simplemente por baixar o volume e dicir, fago a miña vida. María, Pedro Sánchez leva meses en pasar polo Senado, leva anos en falar co líder da oposición tamén. Ti como te plantexas o debate de mañá, se é que existe un debate? Porque ao final estamos acostumados a ver dunha parte e da outra, non? Bueno, guste-nos ou non, estamos nunha espita de saída a eleccións xerais. máis ou menos tarde, quero dicir, pode agotarse a legislatura ou poden adiantarse, poden calcularse máis ou menos a conveniencia de uns ou de outros, pero a realidade é que xa estamos nunha espita de saída. Aquí cada un está falando para a súa parroquia. E cando cada un deles fala para a súa parroquia, faino con coñecemento de causa, porque todos sabemos nesta mesa que todos manexan enquisas internas, sondaxes, e estamos vendo, ademais, como respira o electorado e como valora certas decisións gubernamentais e quen está no poder sempre se desgasta máis que quen está na oposición en xeral. O fiscal xeral do Estado é un presunto delincuente. Que non me fale deso, non me fale deso fiscal. É un presunto delincuente. Non me fale deso fiscal. É un presunto delincuente. Que teño unha escaleta feita. No, simplemente digo que é un presunto delincuente porque efectivamente non está condenado por ningún delito. Pero María, logo falaremos disso. Pero sí, non, pero quero facer a miña argumentación a partir de que as valoracións que fixo hoxe o señor Núñez Feijóo responden a unha realidade xudicial do fiscal xeral do Estado. Está imputado por un delito de revelación de secretos. Logo, é presunto delincuente nunha revelación de secretos. Xa veremos se logo resulta condeado ou non, ou se abre xuizo oral ou non. Pero a realidade isa non faltou a verdade. O primeiro que está instalado nun lenguaxe guerra civilista dende que chegou na segunda legislatura é Pedro Sánchez, que dixo, vou ser o muro de contención contra a extrema dereita. Ese muro levantou no Pedro Sánchez. Aquel que dixo non hai nada que falar coa extrema dereita, metendo o PP no mesmo saco que todo o que el lle parece extrema dereita. Ollo,
todo excepto a extrema dereita real, que é Junts, que agora queda libre desa recepción de menas que todos os demás solidariamente vamos a repartir polo territorio español porque Canarias non pode máis coa presión de inmigrantes ilegales menores de idade. E resulta que Junts, que é o que di que quere preservar a súa comunidade autónoma libre deses menas, resulta ese un socio preferente que desplaza o número 2, a ministra de Traballo, que provoca unha moción de confianza do goberno para que Pedro Sánchez poida seguir atrincherado na Moncloa. De verdade. O mesmo presidente do goberno que hai 2 semanas tratou de que lle aprobaran un decreto ómnibus e cando este caeu, acusou a oposición, o Partido Popular, de non apoiar ese ómnibus. Discúlpeme, vostede viño a min ou veu a min para buscar ese apoio? Non, vostede buscou nos seus socios, non quixo saber nada de min e agora, cando non sai, cúlpame como oposición de algo que supostamente como goberno ten a posibilidade de sacar adiante cos seus socios de legislatura. Home, de verdade, eu penso que non sei se os cidadáns están contentos ou non coas leas políticas, pero que de verdade parvos non son. Están vendo as bandazas de un goberno que un día di unha cousa, a seguinte a contraria. Un día non pacta, o seguinte pacta. Un día non teño nada que falar, o día seguinte está no Consello de Ministros. E así todo dende que chegaron. Entón, sinceramente, non creo que ninguén se sorprenda. Agora que falaba María do decreto ómnibus, quería xa lanzarte esta pregunta e xa enlazamos tamén un pouquiño co que estábamos comentando antes. O decreto ómnibus, logo foi mínibus, agora ex-ómnibus, bueno, xa non sei. Aprobarase mañá, pero tamén temos no horizonte a reforma da xornada laboral, outra das medidas estrela de Yolanda Díaz, e novamente dependerase de Junts, non? Exactamente, sí. Novamente, neste caso, sen acordo coa patronal, non? Que últimamente Junts eu creo que escoita bastante a patronal catalana nestas cuestións. Bueno, a verdade que as negociacións con Junts son unha especie de puzzle, non? E todas un pouco eu creo que van da mao. Eles queren negociar sempre carpeta a carpeta, pero eu creo que hai moitas delas que están interrelacionadas, non? Sobre todo todas ca meta dos presupostos. Pero é curioso que comentes esta cuestión, non? Porque o decreto mañá vais a aprobar solamente co rechazo de Vox, parece ser, non? Bueno, parece que hai puntos de encontro, non? Entre a oposición e o goberno. Estas reunións que sempre se fan ao inicio dos períodos de sesión parlamentaria son precisamente eso, non? O sea, marcar a folla de ruta para ese período de sesións, por eso se reúnen os diputados, senadores, incluso europarlamentarios, e o lóxico, a tradición que se poñen encima da mesa certos retos, desafíos, un pouco que tipo de políticas, propostas, xa igual o de propostas xa é demasiado concreto para hoxe en día tal como está a política, pero polo menos si algunha línea. Eu non sei, creo que se vai o titular fácil, un pouco a confrontación, falta moito eso contido. De feito, do discurso de Sánchez, a mí o que máis me chama a atención son as omisións, por non mencionar, non mencionou nin os presupostos. Os orzamentos, a lei máis importante que ten que aprobar un goberno, estamos a metade de febreiro, levamos 5 ou 6 semanas cos orzamentos prorrogados do ano 23, entre os retos de futuro non se puxo ni sequera sobre a mesa os presupostos. Co cal, eu creo que dá un pouco a medida de como desta debilidade parlamentaria, deste ensimesmamento en que se está convertindo un pouco o xogo parlamentario tamén. Falaba María en concreto do reparto dos menores migrantes, as comunidades, a GAS, en principio a Cataluña, País Vasco. Non sei que vos parece, se vos parece xusto. Unha última reflexión e xa pasamos ao asunto dos xulgados, que sei que tamén vos gusta. Pois non, a mí non me parece un último apunte nimio no sentido de que unha das peticións, por decirlo de unha maneira suave, que Junts parece estar facendo o goberno, é o control
inmigración en Cataluña, o control de fronteiras, non? En eso están desde fai moitísimos meses. E aquí dicía, bueno, primeiro unha cousa, eu creo que o debate parlamentario, a min gustaríame diferenciar, de verdad que é un comentario moi curtiño, o debate parlamentario que ten unha especie de obxectivo de servizo público e despois a lea política como tal, non? Eu creo que ninguén nesta mesa, nin os espectadores son parvos, quero dicir, creo que entenden que hai unha especie de xogo político continuo. Ahora, a mí o que me gustaría ver algún cara a cara entre os principais políticos do noso país é esa vocación de servizo público que eu creo que desaparece. Sobre Junts, eu creo que retrata moi ben cal é o principal socio agora mismo do goberno, o feito de que queira controlar a inmigración. Nos publicábamos fai uns días uns testimonios de garda civís máis policías nacionais que contaban como nos últimos meses, pouco a pouco, lle van restando competencias. Eles dicían que era unha especie de preludio o que viña, non? Eu creo que é bastante improbável que os Mossos acaben tendo o control absoluto da inmigración en Cataluña. Tan improbable como inconstitucional. Sí, sobre todo iría contra os intereses do propio Estado, non? Porque quero dicir que quen ten que defender esos dereitos é o Estado, non é unha autonomía. Pero creo que sí que marca un camiño para un modelo mixto no que os Mossos pouco a pouco vayan meténdose nunha competencia que creo que lles excede. Aida. Sí, bueno, os desequilibrios habituais que a moitos non nos gustan ver do goberno con JxCat, que ademais hai que recordar non gobernan en Cataluña, goberna o Partido Socialista, pero dá esa circunstancia de que eses maravillosos 7 votos no Congreso son máis fortes que nunca. Lles dá moita forza, exactamente. E ademais eu estou de acordo con Vieito, que moitas veces o repite aquí, que eses 7 votos lle son máis rentables agora co Partido Socialista de consumar no goberno que no hipotético caso de que volva o Partido Popular e probablemente Vox o goberno, porque nese caso van ter probablemente moitas máis dificultades para exixir, non? Bueno, o que xa sabemos, eu creo que o goberno agora mesmo está nun momento que ten unha aritmética parlamentaria moi complicada, pero creo que este vai ser o presente e o futuro da política española. Se producen eleccións xerais, en todo caso, cando se produzan, porque ainda que non se adianten, vanse producir, no 27, se o Partido Popular ten opcións de gobernar, moito cambia o escenario ou Vox vai estar no goberno. E se Vox está no goberno, o Partido Popular vai ter que pasar polo aro de medidas que probablemente non, agora mesmo non le ven no seu programa nin estén de acordo, non? Vale. Bueno. María, crees que Vox estará no goberno? Que apuntas sobre a cuestión das fronteiras e da inmigración? Ha sido un xeito breve, porfa. Bueno, non sei, eu o que vexo é que os mesmos palmeiros que aplauden ao goberno faga o que faga, cando rexeita enviar a todas as comunidades autónomas por igual, e nin sequera por igual, porque País Vasco e Cataluña son dous das comunidades autónomas máis ricas do noso país, e polo tanto rexeita enviar menores non acompañados, facendo unha clarísima discriminación, privilexiando a esas dúas comunidades autónomas cando se tildan de goberno igualitario e progresista. A min pareceme unha indignidade que eses mesmos que aplauden o goberno faga o que faga, despois chamen ultradereita xenófoba a Vox. A min pareceme unha incongruencia. Insisto, a min pareceme xenófobo a posición de Bildu e a posición de Junts, que son aqueles que están rexeitando e que están pondo en riba da mesa para manter o apoio ao goberno a exclusión nese reparto de menas que está aceptando o goberno. Eu só quero lembrar, porque a memoria é moi curta, pero a min gústame, xa que a memoria democrática ten que estar na axenda política e, polo tanto, no seu análise, no 2017 houbo alentada pola esquerda política, unha macromanifestación en Barcelona pedindo a acollida de milleiros de menas no noso país. E agora, no 2025, o goberno de Sánchez, insisto, exclúe por exixencias do guión dos seus socios de investidura e tamén de
todas as políticas ou todos os proxectos políticos para os que precisa unha maioría parlamentaria aritmética favorable, a expulsión ou a non contabilización desas dúas comunidades autónomas para o reparto de 4.500 menas. A min, se isto non é hipocresía, se isto non é unha tomadura de pelo, se isto non é xenofobia, se isto non é desigualdade, e se isto non ten nada que ver co progreso, que veña alguén e me explique por qué. Tiras de memoria ti tamén? Sí, eu que perdoe María, pero creo que no seu discurso omite un dato que é bastante elocuente. Unha quinta parte das plazas de menores inmigrantes non acompañados que chegan ás costas a fronteira sur, tanto Ceuta, Melilla como Islas Canarias, algúns Andalucía, o 20% de acollida está en Cataluña, 1 de cada 5. Co cal, bueno, non vou ser eu quen defenda as políticas sobre inmigración de Junts, que eu dubido tamén un pouco das súas intencións. Pero, bueno, hasta agora estuvo gobernando, durante moitos anos gobernou ali a dereita nacionalista catalana, non? Os anteriores os herdeiros que agora son Junts. Bueno, 1 de cada 5 Euskadi, igual, é a segunda comunidade con máis número de acollida. Que ahora nos criterios de reparto se teña en conta as comunidades que foron máis solidarias de forma voluntaria anteriormente, pois, home, eu entendo que é un criterio xusto ter en conta tamén as plazas que tú xa tes. Outra cousa que queden excluídas totalmente. Eu creo que non deberían quedar excluídas totalmente, senón que había que ponderar diferentes criterios. Pero, bueno, dito isto, sobre as cuestións de fronteiras, etcétera, fai 2 semanas que en Euskadi a Ertzaina está colaborando ca Garda Civil nos portos e aeroportos, incluso en Pasaia, na fronteira con Francia. Bueno, eu non vin a ninguén saír ou chamarlle que iso é inconstitucional ou que está mal feito, bueno, non sei. Competencias, colaborar e cooperar. Os corpos policías autonómicos sempre cooperan, sexan policías autonómicas ou corpos independentes, sempre cooperan coa Garda Civil e coa Policía Nacional. Agora, unha cousa é cooperar e outra é transferir competencias. E o que está pedindo Junts para Cataluña é o control da inmigración na súa totalidade, o control das fronteiras e o control das aduanas. E iso implica unha cesión de competencias que non pode otorgarlles ningún goberno de España, do signo que sexa, porque é inconstitucional. A defensa da integridade territorial do Estado e a defensa das fronteiras terrestres, aéreas e marítimas do Estado español constitucionalmente está reservado ás forzas e corpos de seguridade do Estado, non das comunidades autónomas. Rematamos con este asunto. Unha cousa é cooperar e outra moi distinta é competencias ilegalmente. Pero o escenario ainda non se produciu, que estamos falando do que pide Junts. Junts quere a independencia de Cataluña. Tamén Vox pide moitas cousas que non se produciron e son o peligro número 1 da democracia española. En comunidades autónomas, Bueno, cambiamos de tema, seguimos co programa, porque quero que vayamos aos xulgados. Claro, primeiro pasaremos polo Supremo, logo pasaremos polo Constitucional. Onte, nas últimas horas, soubemos que o fiscal xeral do Estado borrou todos os seus mensaxes, todas as súas mensaxes, o día 19 de outubro, era, non? 16 de outubro, o día que se soubo investigado, non só iso, tamén, recentemente, borrou a súa conta de correo persoal, onde supostamente recibira esa información da parella de Díaz Ayuso. Logo imos con todo este tema, pero quero antes que escoitemos que foi o que dixo a vicepresidenta Montero cando se lle preguntou por este asunto. Y lo que el gobierno hace es lamentar que en vez de estar persiguiendo a los delincuentes, se esté persiguiendo, investigando a aquellos que persiguen a los delincuentes, porque es desde luego en un Estado de Derecho una situación que no tiene ni pies ni cabeza. Lema, eu non sei se esta estrategia do goberno segue pensando que funciona. Bueno, ti sabes que eu podería falar deste tema durante horas, pero eu o que creo que a tesis de que por ter aberta unha investigación
por supostos delitos cometidos polo fiscal xeral do Estado fai que se pare unha investigación sobre posibles delitos cometidos pola parexa de Isabel Díaz Ayuso, eu creo que ten as patas moi curtas, non? Quero dicir, os dous procesos siguen adiante. Eu entendo que, como a causa do fiscal xeral do Estado ten un tinte moi político, o goberno intente salir por esta vía. Non? Incluso a propia defensa do fiscal xeral do Estado, a súa propia táctica, é unha táctica política. Non? Quero dicir, a veces parece que está menos nas cuestións técnicas e máis na cuestión de intentar enmarcar o seu caso a dous elementos que son capitais. Non? Que son, estamos nunha época da desinformación. Entonces, o fiscal xeral do Estado é víctima dun bulo. Os partidos independentistas denuncian Lawfare, Podemos denuncian Lawfare. Entón, esa estrategia do fiscal xeral do Estado pasa por dicir que o tribunal se está excedendo con el. Non? Eu creo que enmarcar esas cousiñas no globo dándonos unha idea de por onde están indo as cousas. E dicían, tanto Aida como María, antes dúas cousas que me parecen moi interesantes. María falaba de presunto delincuente e respondía a Aida dicindo de presunto inocente. Non? Eu creo que o feito de que hoxe non sepamos a ciencia cierta se o fiscal xeral do Estado pode ser un delincuente ou non, é algo gravísimo, e sobre todo porque que nos quere dicir que o fiscal xeral do Estado borre os seus mensaxes o propio día no que o Supremo o imputa? Evidentemente non sabemos o contido desas mensaxes, pero é verdade que se o cerebro funciona de alguna maneira, o que nos ven a dicir é que está pasando aquí, non? Aida, non sei se pensas que se están ocultando probas, que se a estrategia do goberno segue a ser axeitada, porque é verdad, presunto inocente, presunto culpable, pero o certo é que eles xa non falan de presunto, o sea, deféndeno. Claro, o goberno entendo que está cerrando filas porque é unha autoridade importantísima do Estado e, agora falo do que di o goberno, les consideran pois, que se está investigando, bueno, que dicía hoxe un tertuliano na SER, non? Que en vez de mirar a lúa estamos mirando o dedo, que Alberto González Amador un ano despois non declarou, estamos falando de que o fiscal xeral cometeu un erro e filtrou datos confidenciais que aí non vou entrar a defender nada, é un delito, se o faz un delito e punto, está mal feito. Bueno, eu creo que efectivamente eu coincido con David en que non sei exactamente o que había aí, pero é certo que a ollos do cidadán que o fiscal xeral do Estado o mesmo día que sabe que o van a investigar borre dúas veces os mensaxes, porque eu, ata ese momento, cando García Ortiz explicou que el por protocolo tiña que borrar mensaxes... Facía un xeito sistemático, que ten información moi sensible, que non únicamente desta causa, senón de moitísimas outras, tanto no seu ordenador como no seu teléfono móvil. Eu podo entender eso. Se efectivamente é así, se efectivamente é un protocolo que se leva a cabo, eu podo entendelo. Pero é certo que, a ver, é verdade que nos falta moita información, pero dende fora, que o día que te investigan borres todo dúas veces, pois non, polo menos non pinta bonito. Entón, habería que ser consciente de que como vai recibir eso cidadán e tratar de contraargumentar ou de explicar, de facer un pouco de pedagogía, se efectivamente hai unha explicación, de explicar por qué se fai iso. Entendo que el volverá a facer fincapé en que son datos sensibles, pero, bueno, é moita coincidencia. Por ser xusta, é certo que, por dicir isto que é dito, é certo que falamos dunha causa que investiga unha filtración de datos e a Guardia Civil e o propio xuiz filtra, vamos a dicir non deliberadamente, pero polo menos despístase e no informe da UCO que se publica hai dirección, DNI, teléfono móvil... Bueno, pero dende a Fiscalía hoxe aclararon cal eran os números que faltaban por aparecer neste informe, pero tamén a propia Fiscalía. O que hai que plantexar é se realmente eses datos confidenciais de outra persoa, neste caso o Fiscal Xeral de Estado, un xornalista, escoltas das Forzas e Corpos de Seguridade do Estado teñen que estar publicados, que os teña manos limpias, que é unha asociación ultra, bueno, creo que incluso a ex-fiscala xeral do Estado está dicindo que recibe mensaxes anónimos e chamadas anónimas dende que se publicaron. Dolores Delgado, ao parecer, empezou a recibir porque tamén estaban os seus datos nese informe da Guardia Civil. Entón, se o que reclamamos é que non haxa unha filtración de datos de Alberto González Amador, que, reitero, leva sen declarar un ano e o seu propio abogado recoñeceu... Declara agora, a final de mes, non é? Sí, 20 algo de febreiro, pero que o seu propio abogado recoñeceu que cometeu un delito. Por tanto, se o fiscal xeral do Estado é un presunto delincuente, Alberto González Amador é un delincuente, confeso, o seu abogado confesou que cometeu un delito.
O que quero dicir é que ao final estamos centrando todo no fiscal, que ollo, eu creo que hai que falar desto. Non, eu o que quero é que separemos eses dous casos. Bueno, separemos eses dous casos. Porque dice David, as dúas causas van paralelas. De acordo, as dúas causas van paralelas, pero González Amador un ano despois non declarou. Pero a outra xulga o fiscal xeral do Estado. Sí, por suposto. Podo, non? Claro. O primeiro, todo presunto delincuente é inocente hasta que se demostre o contrario, dicir, o fiscal xeral do Estado é un presunto delincuente que revelou secretos confidenciais dun particular, pero é inocente ata que se amose o contrario, o mesmo que Alberto González Amador, que é un presunto delincuente, inocente hasta que se amose o contrario. Non é defraudador confeso. Para ser defraudador confeso, o primeiro que ten que confesar é o autor do presunto delito, non o seu abogado, nin o procurador, nin a veciña do quinto. É o propio presunto autor do delito. Segundo, en sede judicial, nin policial, nin un mail á Fiscalía nun pacto de conformidade, nin nun cruce de WhatsApp con amigos, non, diante dun xuiz, no que se ratifica nese recoñecemento dun presunto delito ata ese momento para dicir asumo o delito, recoñezo a miña responsabilidade no mesmo e, como coopero coa xustiza, espero un trato de favor, que é para todos os cidadáns españois, tamén para Álvaro García Ortiz, que ata o de agora empregouse moi a fondo, colaborar non colaborou moito, moi a fondo en negar calquera delito pola súa parte, pero tiñan moi fácil, era moi sinxelo para o fiscal xeral do Estado. Aquí ten o meu móvil, señor magistrado, aquí ten todos os WhatsApps, todos os mails, non filtrei nada. De aquí non saiu nada. Do meu Gmail, que temos descerebrados nas institucións, porque a quen se lle ocorre, dicindo que ten datos confidenciais para a seguridade do Estado, xestionar un expediente ou varios, ou non sabemos cantos, porque iste, sabémolo, porque saiu a palestra pública nunha conta de Gmail, que é un usuario calqueira, que é moito máis accesible que un mail da Fiscalía que ten cortafogos, vixiancia, soporte digital especializado. Pero que ia lento o correo da Fiscalía. De verdade, é que era moi sinxelo. Xa basta de bulos. O bulo é que o fiscal xeral do Estado borrou mensaxes acreditados ata en 2 ocasións ao mesmo día que o Supremo acreditou a súa competencia para poder investigalo e 5 días despois cambiou de terminal. Con que finalidade? Coa de facilitar e cooperar coa xustiza? Dende logo non parece. E dende logo se tiña tanta seguridade de que dende o seu terminal, dende os seus móviles e dende as súas liñas, e dende o seu email profesional e persoal, non saiu ninguna sola filtración, nin a Moncloa nin a periodistas, de ese expediente confidencial, por que non entrega o teléfono móvil? Sé que é, de verdade, para parvularios o tema. E, por suposto, todo o meu respeto para un magistrado do Supremo que está investigando, que está sendo sinalado por facer o seu traballo, a que moita xente está insinuando que é un prevaricador e que está filtrando documentos. O xuiz non filtra documentos. O xuiz notifica a todas as partes, incluída a Fiscalía Xeral do Estado, os documentos das actuacións, a todos. E todos teñen eses documentos. De onde saen as informacións ou non, haberá que indagalo, pero, dende logo, acusar o xuiz de estar filtrando documentos que despois teñen un percorrido público e algúns dos cales non son tratados polos xornalistas porque non son especialistas ou porque hai algún tipo de interese en que esta causa resulte declarada nula con posterioridade, que é a estrategia que está seguindo tanto a Abogacía do Estado como a Fiscalía, facilitando eses números para que pareza que hai unha campana de acoso ou que o fiscal xeral do Estado ou a exfiscal xeral do Estado está en perigo, habería que investigalo tamén. É un reto a aqueles que teñan sospeitas que denuncien. A ver, estaba precisamente buscando o WhatsApp que enviou a Fiscalía esta mesma mañá e di como hai certa confusión con algúns números de teléfono cuxos titulares non se identifican no informe da UCO, coñecido onte, aclárovos. E pasan a aclarar de quen son eses teléfonos, co cal a Fiscalía tamén estaría filtrando, non?
Bueno, claro. No, digo eu. Sí, no. É que ten todos os documentos, a Fiscalía. É que este caso ten tantas derivadas, eu creo que como esas series, non, que se empezan a hacer demasiado longas e aburridas, un tipo Walking Dead, tens de que sacar outras derivadas por aí novas, para que teña un pouco máis de emoción. Bueno, estou con Aida. Ben. Comparto que tamén é certo que hai que ir un pouco a causa, non? De onde ven todo isto. Sí que é certo que, bueno, pues que hubo, lóxicamente non é porque se xa un paralelismo, non? Co presunto defraudador parella de Ayuso, senón que todo isto xurde, non? Porque se filtran os seus datos cando unha información desminte outra información anterior non falsa, pero sí sesgada, que dá a entender todo o contrario do que estaba pactando el ca Fiscalía sobre os presuntos delitos fiscais. Mais alá desto, eu sí que creo que tanto o goberno, sobre todo o goberno, pero tamén a oposición, que hai moita brocha gorda, eu creo que hai un intento tamén de bueno, pues de ruido, non? Desa cámara de eco, bueno, pues para que o cidadán que non sigue o minuto a minuto deste caso, bueno, pues se posicione facilmente, non? Digo, bueno, con dúas pinceladas, bueno, sí, están perseguindo judicialmente, isto é toda unha causa que promove a ultradereita ou viceversa, non? Ou hai unha conspiración de Estado, como di Ayuso, non? Para derribarla ela políticamente. Bueno, eu creo que sempre hai que intentar ir ao término medio, sobre todo nestes contextos de polarización política, evidentemente, eu creo que o borrado de mensaxe xusto no día no que, como di o informe da UCO, no que se sabe que se vai abrir investigación, bueno, pois, eu creo que evidente parece ser o que realmente é. Pero dito isto, vou ter que compartir con María que non sente precedente. Eu creo que o analfabetismo digital nas altas institucións do Estado é imperdonable. Quero decir, non sei, os israelíes gastan miles de millóns de euros para infectar os móviles con Pegasus, pois se soupese que o fiscal general maneja Gmail, seguro que non facen unha inversión tan elevada. É como un pouco de Benito e compañía, de Gmail, pero bueno. O que pasa é que equiparar, eu creo, que equiparar a responsabilidade que ten un cidadán que, evidentemente, para min, todo o que coñecemos indica que cometeu un fraude fiscal, equiparar a responsabilidade que ten un cidadán que a responsabilidade que ten o fiscal xeral do Estado, a min pareceme un xogo un pouco equivocado. Quero dicir, un fiscal xeral non está para combatir relatos políticos. Non podemos dicir, indo moi alá, que o fiscal pode dedicarse a perseguir o delito. Pero de ninguna maneira creo que o que se pode dedicar é a chamar aos seus subordinados para nunhas horas clave desde que se publican certas informacións intentar montar un relato que os salvagarde a él, non? Eu creo que é o que máis me chama a atención desta tesis do goberno que intenta equiparar ambos casos. Estamos vendo algo que é totalmente irregular, supoño, que ver como un subordinado defende o seu xefe xerárquico. Eu creo que a idoneidade do fiscal xeral do Estado fai moitísimo tempo que está manchada e que el debería dimitir. Aida, non sei se queres engadir algo máis a isto, senón... Non, bueno, eu creo que efectivamente é unha situación inédita en democracia, eu creo que sí que é unha situación grave, pero creo que hai que esperar. Isto, por suposto, estamos para verter opinións, sobre todo porque o que estamos a falar, efectivamente, o mellor non é acertado comparar un cidadán calquera co fiscal xeral do Estado, aí estou de acordo contigo, pero se entramos no fondo do asunto, estamos comparando unha defraudación fiscal que recoñece o seu abogado que el paga, e lle manda un mail á Fiscalía Xeral do Estado, non o veciño do Quinto, a Fiscalía lle manda un correo electrónico no que pon por escrito que defraudou, coa presunta filtración de datos que un fiscal xeral do Estado comete tratando de desmentir unha información falsa. Quero dicir, tampouco estamos falando de que o fiscal xeral do Estado estivera, bueno, vou contar isto por aquí e que se publique. Non, estaba vendo unha información que non era certa e estamos vendo se presuntamente cometeu un erro filtrando información confidencial. Ui, que malimos de tempo. Por certo, o fiscal xeral do Estado declara, está citado o martes vindeiro no Senado, cun sí ou cun non. Vai responder as preguntas? Non. Non. No. No?
eu creo que tampouco. Non? Entendo que tampouco. Unanimidade, bueno, pois o fiscal xeral do Estado irá ao Senado a non dicir nada. En fin, cambiamos agora, porque imos ao Constitucional. Esta mesma mañá o Constitucional admitiu a trámite os recursos dos líderes do Procés para que se recoñeza o delito de, para que se recoñeza a amnistía no delito de malversación. Que os parece así esta celeridade de repente? Bueno, a min con respecto á admisión creo que non existían dúbidas xurídicas, nin sequera lea no propio SEO da Corte de Garantías, porque o interese constitucional deste asunto é máis que evidente. É o primeiro recurso de amparo de 3 condeados e sentenciados en firme polo Supremo que negou a aplicación ou a extensión da malversación a ese borrado penal que prevé a amnistía e, polo tanto, queren que alguén fixe unha doctrina nese sentido. Non había lea. A lea ven, aquí sí quero apuntalo porque además conteino eu en exclusiva, o propio presidente da Corte, Cándido Conde Pumpido, rehabilitouse a sí mesmo para participar nestes recursos, cando hai xa varios anos, no 2021, quitouse, digamos, abstúvose de maneira definitiva de todas as causas que tiveran que ver co procés e co xuicio que todos presenciamos do procés. Esta é unha derivada executoria desa sentencia, porque a sentencia, unha vez que se executa, está vixente en execución e o que se discute agora, se ten que interrumpirse esa execución sobre a malversación ou se, polo tanto, sigue vixente. Non se entende que o fiscal, o que fora fiscal xeral do Estado con Zapatero e o que é agora presidente e era magistrado do Tribunal Constitucional cando se abstuvo no resto dos recursos do procés, agora, sen máis e máis, se rehabilite. Hai moitas discrepancias e, dende logo, non vai ser unha cuestión sinxela a tratar no propio pleno e probablemente anticipo que haberá recusacións. Vaya, que pensas ti, Iván? Esa reaparición de Conde Pumpido, a verdade que chama atención. Sí, bueno, a ver, pero tamén chaman... A ver, na aplicación da judicial da lei de amnistía, eu creo que chaman atención, o sea, moitas cousas. Tamén estamos vendo que a sala de apelacións onde está, no Supremo, onde está recurrida, non acaba de resolver. Hai unha media de resolución 2-3 meses, estáse triplicando ese tempo. Co cal esa lentitude eu tampouco sei moi ben a que responde. Bueno, o Constitucional si é certo que parece como que quere acelerar, isto parece que é un síntoma de eso, están niveladas ou ahora mesmo desniveladas, non, as maiorías, pero eu creo que, bueno, que por omisión, sobre todo no Supremo, hai unha lei que che guste máis ou menos que emana do poder legislativo, co cal eu creo que o judicial debe resolver ou unha cousa ou a outra, pero manter eso en vía morta non sei a que interese responde e que justificación ten. Lema, o que ocorre moi brevemente, sí, porque imos quedando sen tempo outra vez. En que nivel está o prestixio agora do Tribunal Constitucional? Eu entendo que isto pasa desde fai moitísimos anos, todos os gobernos, por desgracia, intentan politizar o máximo número de tribunais posibles. A miña pregunta é, xa non enfoco tanto neste caso, senón, por exemplo, no caso do SERE de Andalucía, non? En que se está, ou en que se quere converter o Tribunal Constitucional, en unha especie de, non sei se esta sería... De Supremo do Supremo. De Supremo plus de Supremo, exacto. Que non é. Nun órgano de terceira instancia, por decirlo algo así. A min o que sí que me preocupa respecto a este tema, non quero adiantarme, pero dentro de... O sea, cando ocorra, poderemos dicir que podíamos anticipar as decisións que o Constitucional toma sobre os temas máis sensibles para o goberno. Eu espero poder dicir que non, pero xa o veremos. Estámonos a referir ao fiscal xeral do Estado, non tamén? Bueno. Moi rápido, efectivamente, eu espero que non podamos adiantar as decisións do TC, igual que espero que non podamos adiantar as decisións ou a apertura de dilixencias por parte de determinados xuíces con determinadas causas, porque, ao final, efectivamente, eu estou de acordo en que o TC é un órgano moi xugoso para todos os gobernos que veñen e intentan todos meter man aí, cosa que eu desaprobo rotundamente, pero, bueno, o que sí que estamos a ver, isto xa daría por un
debate de outra hora, pero se habería que reformar o sistema judicial, tanto o nombramento nos órganos que supostamente son independentes, como a labor dos xuíces, porque o que estás a falar, David, de adiantar as decisións dun tribunal, tamén se podería argumentar con determinados magistrados do noso país. Porque o Tribunal Constitucional non é poder judicial. É unha pequena e gran diferencia. Unha cosa son os magistrados dos altos tribunais, e outra cousa do Tribunal Constitucional que non é poder político. Señoras e señores, David Lema, María Jamardo, moitas grazas por estar hoxe connosco. Aida Bao e Iván Gil, moitas grazas. E moitas grazas a todos vostedes por estar un día máis aquí connosco, xa saben, con toda a actualidade política da semana dende Madrid, cos nosos xornalistas galegos dende a capital. Isto é Conexión Galicia, son María Cheda e vémonos todos os martes. Thank you.